O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, anunciou esta mesma mañá que a segunda fase para rehabilitar as vivendas dos mestres en Rianxo comezará nos próximos días. Os traballos foron adxudicados fai 10 días por un valor superior a 186.000 euros. A rehabilitación doutras 4 vivendas da Casa dos Mestres arrincará en breve. Días atrás asinouse a adxudicación dos traballos a unha empresa por máis de 186.000 euros. O rexedor Adolfo Muiños apuntou que as obras para reparar os 4 pisos comezarán estes días, xa que teñen un prazo de execución de 6 meses. O inmoble dispoñerá tamén de ascensor e placas solares. Aí apenas 10 días asinábamos o contrato coa empresa J-Stop, que foi a empresa concesionaria da segunda fase ou do segundo bloque de vivendas de alugueiro social que vai poñer en marcha o Concello de Rianxo a través dunha subvención do Instituto Galego de Vivenda e Solo. As obras están xa cos documentos, digamos, finais para nomear director de obra, directora tamén do que vai ser a actuación, na persoa da propia arquitecta que fixo o proxecto, e comenzarán axiña as obras para irse desenvolvendo ao longo deste ano. A obra basicamente consiste un clónico da primeira. Na primeira traballamos sobre 4 vivendas, están aínda rematando algúns aspectos do interior, e neste segunda andaina son outras 4 vivendas máis que se incorporarán a ese paquete. Estes pisos serán destinados para alugar a familias con escasos recursos económicos, e o bloque de vivendas conta de 8 pisos, 4 locais que xa están listos e outros para usos sociais. O Departamento de Servicios Sociais estivo a elaborar as bases coa finalidade de que poidan ser adxudicadas as que xa están reparadas. Da mesma maneira, Adolfo Muiños indicou que se trata dun proxecto ambicioso. Con isto remataremos o que eran un conxunto de 12 vivendas, das que 8 se van poñer como vivendas de alugueiro social e os 4 baixos das vivendas van seguir tendo un uso, por así decirlo, aberto á cidadanía a través de varios equipamentos que pretendemos instalar nos baixos. Algún deles xa ten financiamento, como é os primeiros dous baixos. Un deles pretendemos instalar ali a aula de estudo do Concello, facer un aula piloto de estudo que resolva esa carencia da veciñanza de Rianxo. Xa digo, hai financiamento xa a través dun plan de obras da Diputación, pero o proxecto en sí é un proxecto ambicioso que ao longo deste ano remataremos, que é contar con 8 vivendas que poñeremos de alugueiro público para a cidadanía. Por último, o rexedor rianxeiro salientou que existe demanda para estas novas vivendas. Hai demanda, é un baremo, xa apareceu un baremo publicado a través do boletín, que se dará a coñecer tamén nos vindeiros días, cando se abra realmente o prazo para que a xente que opte a unha destas vivendas poida estar acollerse elas. Ten un prazo máximo de estancia de un ano máis outro ano, é dicir, 2 anos serían o máximo, despois terían que entrar noutro tipo de axudas ou noutro tipo de actuacións. A idea que teñen estas vivendas é que sexan, de alguma maneira, temporais, resolvendo carencias temporais das persoas.